Moviliza e estira o teu corpo. Hai moitos beneficios da práctica de exercicios de flexibilidade. Relaxar os músculos e a mente. Previr dores nas costas. Aliviar a dor das cambras musculares. Previr as maniotas. Previr lesións. Neste programa vas observar na imaxe o número de repeticións ou o tempo que se ten que manter a estirada. Comezamos o programa de estiradas do corpo. 1. Xiros cos pés cruzados. Estira as lumbares e non forces a amplitude de movimento. Executa 8 repeticións de cada lado. 2. Xiros de cadeira. Estira as lumbares e evita a rotación excesiva do tronco. Executa 8 repeticións de cada lado. 3. Xiro de tronco en posición lateral. Estira trapecios, paravertebrais e lumbares. Executa 8 repeticións de cada lado. 4. Xiro de tronco coa man no pescozo. Estira trapecios e paravertebrais. Executa 8 repeticións de cada lado. 5. Estirada do xemelgo en sóleo. Mantén a estirada en ambas as pernas durante 15 segundos. 6. Estirada de glúteo. Mantén a estirada en ambas as pernas durante 15 segundos. 7. Estirada de glúteo. Mantén a estirada en ambas as pernas durante 15 segundos. 8. Estirada de abductores. Mantén as costas rectas e a estirada durante 15 segundos. 9. Estirada de isquiotibiais. Colle coas dúas mans por detrás do xeonllo e mantén 15 segundos a estirada en cada perna. 10. Estirada do glúteo e do tensor da fascia lata. Pon a man no xeonllo e a planta do pé por enriba do xeonllo. Mantén a estirada 15 segundos. 11. Estirada de psoas ilíaco. Mantén o tronco recto e realiza 15 segundos de estirada. 12. Estirada de lumbares. Xeonllos unidos e a man nun xeonllo. Mantén a posición ou estirada 15 segundos. 13. Estirada de piriforme e glúteo. O cóbado e o brazo nunha perna e mantén a posición 15 segundos. 14. Estiradas de pectorais. Mantén o tronco recto e os brazos estirados cara a atrás. Mantén 15 segundos a estirada. 15. Estirada de trapecio. Coloca unha man á altura da orella e con suavidade busca o rango de movimento e mantén 15 segundos nesa posición.